A Galiza que queremos non pode vivir baixo a precariedade, a explotación laboral, o abandono dos sectores produtivos e o desmantelamento dos servicios públicos. O modelo económico e social que impera actualmente concentra recursos e decisións nas mans de poucos, expoliando a nosa terra, provocando desigualdades profundas e impedindo a creación de emprego digno e estable. A consolidación dos servizos públicos é fundamental para que todas as persoas poidan acceder aos recursos necesarios e vivir con dignidade, independentemente da súa condición e procedencia. Sectores máis feminizados e precarizados, como son servizos de coidados, limpeza, educación infantil ou atención á diversidade, evidencian que a discriminación laboral e salarial afecta de forma directa á igualdade de xénero. A loita pola sanidade pública é a defensa do dereito do pobo a recibir atención de calidade e a que non se faga negocio coa súa saúde. Na educación, a presenza de profesionais suficientes, recursos axeitados e oportunidades de desenvolvemento son esenciais para unha sociedade que queira avanzar. Como coidados, limpeza, atención a menores ou a persoas con diversidade funcional ou emerxencias, reivindican salarios xustos, recursos suficientes, protocolos de seguridade e convenios que recoñezan o seu traballo. O noso compromiso demostra que é posible garantirmos servizos de calidade se se melloran as condicións laborais, se dotan os sectores de recursos axeitados e se planifica de forma eficiente o emprego e os servizos públicos. O emprego digno require un marco regulador que defenda os convenios colectivos e potencia a negociación aquí, un marco galego de relacións laborais. Movilizacións, folgas e reivindicacións colectivas permiten visibilizar as problemáticas, presionar as solucións e lograr avances que sen estas accións quedarían postergados. A precariedade laboral reforzada desde a reforma do 2021 por contratos temporais e fixos discontinuos, xornadas abusivas e baixos salarios afecta de forma transversal a toda a sociedade. A loita da clase traballadora é a forza que impulsa o cambio social. Só mediante a organización, movilización e reivindicación colectiva será posible avanzar en dereitos laborais, igualdade social e dignidade para todas as persoas de Galiza. Vemos como o Parlamento, con esta maioría absoluta, autoritaria e dictatorial do goberno de Rueda, tense convertido na correa de transmisión dos consellos de administración das grandes empresas que fan dos servizos públicos, que fan dos recursos naturais de Galiza o seu beneficio, provocando dano social, ambiental, pero tamén provocando que os servizos públicos estén hoxe máis en entredito e que teña que ser a loita sindical, o poder sindical, a loita que trasladamos á sociedade e a loita social, ese poder popular co que lle estamos facendo fronte. E hoxe vimos aquí a dicirlle alto e claro que non estamos dispostos a parar e que imos ir a máis.